O presidente da Cerga, José Blanco, critica a pasividade da xunta ante os cupos permitidos. Mentras moitos dos barcos vascos e cántabros poden pescar en augas galegas e descargar en portos de Galicia as cuotas permitidas nas súas comunidades, o cupo dos barcos galegos limitase a 6.000 cupos anuais. A diferencia de cupos entre vascos e galegos pescando en augas galegas, trae de cabeza o presidente da Cerga, José Blanco, que critica a pasividade da xun tantos cupos permitidos a uns e outros. Mentre moitos dos barcos vascos e cántabros poden pescar en augas galegas e descargar en portos de Galicia, cantidades de peixe que duplica e triplica en ocasións o cupo dos barcos galegos que en moitos casos limitase a 6.000 cupos anuais. Con respecto aos cupos que temos os gallejos, nunca podemos ser iguales aos outros. Por que? Porque nós toda a vida tivemos 6.000 kilos e non se pode apuntar máis que 6.000 kilos que non collían. Sin embargo, os outros, por exemplo, os vascos, os cántabros, pois se collían 40.000, apuntaban 40.000 e valeulle para, para os históricos 40.000. Pasa como agora, o outro día verá cuestión de de 20 días, pois veixaron 4 ou 5 vascos abaixo, aquí temos o máximo por tripulante, 1.000 kilos, resulta que eles podían botar 100.000. Temos un barco aquí no son que pode votar 70.000 a semana. Entón, claro, chega o momento dos históricos, como ti vas a repartir cando tens unha flota que te está competindo, que pesca máis do doble que a ti te permiten. Entón, a tarta é o que é, que a tarta é pequena, que xa o sabemos todos. Entón, aí é onde ven o problema, que os rayejos non nos toca prácticamente nada, porque xa hai barcos que teñen 5 ou 6 mil kilos para todo o ano, e outros pois, outro fora daqui, da nosa autonomía, pois teñen iso que o problema que hai? Oye, os vascos teñen direito a vir a pescar aquí, como nós temos direito a ir a pescar as vascongadas, máis todo parece iso somos españoles. O que non podemos estar de acordo é que a xunta que permita que os barcos que voten sen toneladas diarias ou 40 ou 50 mil, é os barcos daqui que teñen que votar mil por tripulante. En portos que están da autonomía de jallejo, porque estamos falando de portos que, que pertenecen a puertos de Galicia. Bueno, pois permiteu-se votar, facer esa aberración. Blanco non cree que coas cantidades de peixe que descargan os barcos de fora se este cumplindo a pesca responsable e sostible que piden desde Bruselas e pensa que o problema de todo isto ven pola falta de comunicación que existe co sector. Resulta que Bruselas está dicindo todos os anos e todos os días que hai que facer unha pesca responsable e sostenible. Bueno, pois pues a min, alguén terá que dicir que se a pesca responsable e sostenible é que un barco que se lle permita botar 40 ou 50 mil kilos diario. Se si iso Se eso é si es sostenible, é máis responsable que veña a Dios e o vexa, que eu non o entendo así. Eh? O problema máis grande é que non se está falando co sector. Aquí non hai maneira de xuntar o sector cada un barre para si. Sí. Cada autonomía está defendendo os seus intereses. nós, por desgracia, temos unha autonomía que non nos defende en nada, porque esta burla que se lle fixo aos gallejos aquí na autonomía galleja, eso non o poden facer os gallejos no País Vasco, nin en Cantabria, nin en ningún sitio. Bueno, pois aquí, diante dos fuxiños da Xunta de Galicia, aí viñeron rirse de todo o pueblo gallejo, e aquí non, non se levantou unha voz. O presidente da Cerga critica a pasividade da Xunta e da oposición ante este tema que afecta directamente ao sector pesqueiro.